En Pontevedra también tenemos un problema con una fábrica de celulosa, la fábrica de Ence, que fue una fábrica que se ubicó en un sitio, en el peor sitio que se podía haber pensado, pero bueno, se ubicó en los años 60 y ahora en pleno debate de actualidad está decidir si se le prorroga o no su concesión. Hay un debate muy intenso en Pontevedra de muchos años y ahora es el momento clave. Ministra, yo te lo tengo que decir, te lo tengo que pedir aquí, sé que lo vas a hacer, pero quiero pedirte que tengas en cuenta la opinión del Partido Popular de Pontevedra y sobre todo que cuando se tome la decisión que se ponderen no los intereses de la empresa, sino lo que sea mejor para Pontevedra, el interés de Pontevedra, que yo creo que es lo que debe prevalecer y estoy convencido de que así va a ser. No es una decisión del Gobierno en absoluto, es una decisión absolutamente administrativa, con lo cual escapa completamente de una decisión de Gobierno, es un trámite ordinario, como digo, decisión administrativa donde no interfiere para nada el Gobierno. Se cumplen unos requisitos, la empresa tiene derecho cumpliendo toda la normativa, con lo cual eso es sin más un trámite ordinario, que es lo que permitirá pues que esta empresa siga funcionando y que siga generando empleo en la provincia de Pontevedra. Me considero un pontevedrés, soy de Pontevedra, orgulloso, feliz, estudié ahí al lado en el Sánchez Cantón, he sido concejal de esta ciudad, aquí me he casado, aquí voy a vivir y aquí me voy a morir dentro de muchísimos años. Unha prórroga que a dá un goberno en funcións, con un presidente absolutamente desaparecido e derrotado, que probablemente supese xa que non iba a seguir sendo presidente do goberno, e que den nese momento unha prórroga de 60 anos parece como mínimo éticamente reprobable, non? Pero que supón esta prórroga? A hipoteca do futuro da comarca de Pontevedra, porque a comarca de Pontevedra e a ría de Pontevedra ten que vivir da extracción e a explotación racional do marisqueo, da pesca de baixura, do turismo e tamén do, digamos, do sector do monte, non? En xeral, non forestal, porque forestal é exclusivamente a utilización maderable, o monte ten unhas capacidades moito máis diversas e, polo tanto, a súa explotación racional debería estar moitísimo máis diversificada, non? Entón, a explotación maderable, pero tamén a explotación de cogomelos, de outros tipos de frutos, de plantas do bosque e tamén a calidade de vida e o lecer da población, que é un dereito que hai que cuantificar tamén. Cando eu tiña 2, 3 ou 4 anos, as miñas irmáns 2 anos menos que eu, bañábamos na zona de Cocheras, de Lourizán, de Placeres, todo iso se podía ir camiñando. Levábamos uns cubiños de lata pequenos, volvíamos para casa despois de ser felices durante todo o día, pois cos cubiños cheos de marisco, co cual a miña nai pola noite xa facía un arroz con marisco, e non lle roubábamos a nadie. Esa ría daba para todo. Esa ría, cando os invernos eran moi duros, a xente do monte, se necesitaba diñeiro, porque non había, entón baixaba, mariscaba uns días, vendía aquelo e volvía a marchar. Entón, quere dicir que a natureza, non sei por que razón,
nos había premiado con algo que seguramente non nos merecimos. E digo que non nos debemos merecer porque non supimos defendelo. E se nos fóramos conscientes da riqueza que tiñamos, hubiéramos loitado moito máis. Chámante nostálgico, que eres un nostálgico, que eres un vello, que ti que tal. Claro, a xente, a maior parte da xente non conoceu a ría como a conocín eu. Claro, andábamos en piragua por ali, era unha maravilla Pontevedra, a salida natural da cidade, que era unha cidade moi pequena e moi... Pois era a ría. Ao lado da miña piragua viñan uns animaliños nadando así comigo como se xogaran. Aquí, neste momento, supoño que se chamarían delfines, naquel momento chamábanse arroases. E subían comigo desde Tambo hasta Ponte do Burgo. Querese decir que estes animales, acompañándome a min, en un río e unha ría tan limpa, eran capaces de chegar a Ponte de Burgo, que é a ponte donde se di que Teucro fundou a Pontevedra. A fábrica era unha cousa tan fedorenta durante tantos anos que é casi imposible como unha cidade puido soportar esta situación. Sí, ya puedes. Arranca. A leche. A toda leche. Hasta donde quieras. Hai que ter en conta que a oposición á fábrica de celulosas e a Elnosa non é porque sí, non está causada por o tipo de contaminación que ven producindo e, digamos, que o desastre ecolóxico que ven producindo desde que chegou alá polos anos finales dos 50 do pasado século. Antes de vir a celulosa, alá polo 58, é cando se concentra toda esta xente do mar na praia, no banco marisqueiro. Xente que non, hoxe en día dirían que estaban manipulados, que estaban politizados, pero daquela non, estábamos en plena ditadura, ademais no apoxeo da ditadura franquista, e aquela xente foi voluntariamente, alás organizaron como puideron, e foron voluntariamente manifestarse á praia, simplemente por defender o seu pan. Foron moi represaliados, sobre todo as mulleres, que a maioría eran mulleres. Recordo que por esta autovía, que aínda era terreña, aínda non tiña asfalto, aínda tardou, despois de construirse a fábrica, aínda tardou moito tempo en abrirse ao tráfico. Por esa autovía chegaron furgóns e a policía foi cargando mulleres que foron presas e vamos, foron presas, despois foron postas, despois de unha temporada no cárcere, foron postas en liberdade, pero tiñan que presentarse regularmente no cuartel da Guardia Civil, na comisaría, como se foran delincuentes ou terroristas. Profesora do instituto, eu non era persona típica de andar en estas loitas así, entón, como eles o que querían era desvirtuar a miña acción, hasta a miña figura, hasta tal, decían nenéis sus muchachos, nenéis sus comparsas, nenéis sus secuaces. E desa maneira, pero publicado en letra de molde, así es como inició su andadura de defensa da ría. Éramos un colectivo moi unido, moi dedicado á loita, moi en contacto coa xente. Ence, PP, a mesma merda é pola saúde, pola economía, pola da ría. Unha vez que miña nai saliu a tender roupa unha tarde e levaba unhas partes ao aire, as partes 10 minutos que estuvo fora tendendo roupa, entrou para dentro como se hubiera collido unha insolación roja e un picor por as partes que iban ao aire. Tuvémosla que levar ao médico dermatólogo urxente, díxenos que fora unha queimadura de algo que en ese momento saliu, e en ese mismo día a unha veciña morreronlle as ovellas que comían a erva, e entón ela non protestou porque o marido traballaba ali, entonces non sei se a mellor lle indemnizaron igual sí, pero vamos, públicamente eso non se dixo porque algúns traballaban ali, non había moita
presión do que é alrededor, porque xa che digo, a mellor de esta casa non, pero daquela había un, daquela había outro, entonces a xente que tiña os maridos ali empleados non protestaba. Todos os pontevedreses estamos absolutamente convencidos de que isto era unha condena limitada. Pois moi ben, é unha concesión a 50 anos e dentro de 50 anos veremos ceibada a ría deste problema. Pois non, alegremente un gobierno de transición colle e prolonga outros 60 anos. É dicir, isto para min é unha tomadura de pelo sublime. A contaminación en este momento de Ence é fundamentalmente por dos motivos. Un, por a cantidade de materia orgánica que está vertendo a ría, é dicir, parámetros como a demanda biolóxica de oxígeno, demanda química de oxígeno, sólidos en suspensión, nitróxeno, fósforo, ten valores moi elevados e ademais a Xunta de Galicia lle está permitindo que eses valores tan elevados sigan verténdose a ría, non? E logo hai unha contaminación que a xente ás veces lle sorprende, pero que está máis que probada, é que os vertidos de Ence teñen unha carga contaminante de contaminación microbiolóxica moi elevada, en concreto de coliformes totales, coliformes fecales e Escherichia coli. Eso que se está achacando sempre a que a contaminación da ría de Pontevedra é exclusivamente derivada dos vertidos domésticos non é certo. Hai unha responsabilidade grande, non hai que negalo, dos vertidos domésticos, pero hai outra responsabilidade igualmente grande dos vertidos de a fábrica de pasta de papel. E por que se dan os coliformes na fabricación de pasta de papel? Pois a realidade é que na fabricación de pasta de papel se dan as condicións idóneas para que proliferen este tipo de bacterias, non? Dunha banda hai moitísima materia orgánica e de outra banda unha temperatura moi elevada. Esas son as dúas condicións fundamentais para que as bacterias proliferen. Ali non se paraba cos olores, cas queimas, plantabas calquer cousiña desto. Miña nai veio con nós e lle gustaba moito plantar legumbres e todo isto, o sea que tiñamos tanto terreno, queimaban as cebolas, queimaban os allos, queimaban as árbores, plantamos un montón de árbores frutales, pois por o lado que atacaban aparecían as mazás todas cheas de pintas amarillas e despois a segunda nena tiña un problema dunha alergia ao mercurio, descubrimos xa con 7 anos. E iso é algo, esa é unha espiña que eu teño clavada de como eu obrigaba os meus rapaces que eran as vítimas, pois incluso con violencia a meterse dentro da casa e sin embargo non utilizaba esta digamos, violencia cos agresores. É algo que che queda dentro. Molesteime en andar por PubMed, que é a Biblioteca Médica Americana, que é universal, non? E en aquel tempo pois se podía ver os problemas que lle pasan aos traballadores das fábricas de papel, os problemas que pasan aos traballadores da fábrica de cloro, como incide o mercurio no medio da escala alimentaria, cales son os problemas que o mercurio e sobre todo o metil mercurio produce nos meniños e produce na xente. Había un centro como Centro de Seguridade e Higiene no Traballo de Rande que estaba facendo controles permanentes da cantidade de mercurio que se atopaba nos uriños dos traballadores de Elnosa e do que pasaba en Ence. Eses controles por parte do Estado que se facían no Centro de Seguridade e Higiene do Traballo de Rande, que tiña unha química avanzadísima, pois foron prohibidos por a Xunta en un momento dado e agora se fan a través de empresas privadas. Claro, se eu che fago a ti unha auditoría e ti me pagas e se xa dou negativa para o ano que venlle, pides a outra e que me dá positiva e arrea candela. Con o cual estamos en uns controles reales francamente complexos de creer. De noite hai que, por lo menos na miña casa, hai que poñer toallas debaixo das portas. Eu agora tuve que deixar a miña casa, que me deixou o meu pai e a miña nai con todo o seu sacrificio e o seu traballo que puderon
facela, e agora aí vive unha filla miña. Eu deixei a casa, eu teño unha infección pulmonar grande, e entonces eu se non marchaba de aí tiña que... De feito, estuve en Pontevedra e ainda me sigue afectando. É que isto é unha bomba de relojería, porque cando eu era mariscadora xa hai anos, chamamos a Seprona, porque invertiron un pouco de mercurio e de todas esas cousas, e aí non se supo nada, tapouse todo. E o problema é a contaminación. Se non estuvera isto, esta ría era o mellorciño que podía haber, porque aquí marisco de toda a clase había. Eu xogaba coas navallas, xogaba coas nécoras, xogaba a xente coas conjuntivitis, a xente asmáticas, a xente... Pero un montón, sobre todo os que vivimos ali, e Pontevedra igual. E os malos olores, que mellorou moito, en iso mellorou. Os olores, hai que dicir o bo e o malo, mellorou. Pero que se isto non está aquí, isto sería un... Bueno, isto non tiría... Pontevedra María estaría unida. Entendes? E eu non digo apoio os puestos de traballo. Pois claro que sí que apoio os puestos de traballo. Como non? É máis agora co que estamos pasando. Pero, por favor, que non engañen ao pueblo. Que non engañen con poñer cousas e levar cachivaches pa festa. E ainda por encima, ainda digo un de dentro, pero non traballador. Que estaréis contentos? No, este año los vecinos estaréis contentos. Que pasa? Que temos que estar contentos porque nos traen unha colchoneta para os rapaces? Non, a salud non se paga. En estes estudios que che falaba eu, había un aumento de cancro, había un aumento de bronquite crónica, había un aumento de nefropatía por mercurio, había as alteracións nerviosas do metilmercurio. Entonces todo isto está absolutamente demostrado médicamente, non hai que volver atrás, eso xa se dixo. Aquí en Pontevedra tuvemos a desgracia de que nos ardeu o arquivo dos Sergas, ardeulle o arquivo completo dos dous hospitales. O noso tiña 100 anos, o de Montecelo tiña 40 ou 30 e moitos. Entonces, unha área sanitaria que perde todo o seu arquivo non pode hacer estudios retrospectivos. Se podería hacer un estudio comparativo de lo que ocorreu desde o 2004 agora e comparar Vilagarcía con Pontevedra ou comparar Vigo con Pontevedra. En canto a incidencia de cáncer, Pontevedra ten unha incidencia de cáncer moi importante. 4 ou 5 veciñas así nun radio que todas as mulleres, porque coincidía que as mulleres eran as que permanecían máis tempo ali. A miña nai morreu de Parkinson, a nai del xa tamén, que tamén vivía por ali, tiña principios de Parkinson. 4 veciñas que vivían por ali un radio de 500 metros, todas chegaron a padecer de un Parkinson. E a min eso chocama bastante. E eu teño comentado coa doutora neuróloga que levaba a miña nai, e me decía, sí, pero claro, había que hacer un estudio epidemiológico. La fábrica de Ence en Pontevedra es el mejor ejemplo de cómo un pasado oscuro puede transformarse en un presente brillante. Una fábrica que fue humeante, contaminante y, para qué engañarnos, que producía importantes molestias por malos olores, pasó a ser un ejemplo de empresa respetuosa con el medio, responsable con su ámbito y con gran conciencia ambiental. Os primeiros anos tiñan un departamento que lle chamaban de Relaciones Públicas Relaciones exteriores, que era que decían que si os vecinos, bueno, como había tantas queixas e tantas cousas, para, digamos, esas queixas, ibas ali á fábrica e decías, mira que non pasou isto, queimouseme os allos, queimouseme tal. Entonces viñan, pasaba por ali unha persona que estaba encargada de eso, tiñan como un seguro, e dabanche unha indemnización. Ora, a indemnización que che daban, eu sempre dixía que de papel, nunca che daban un recibo, ningún justificante de que che iban pagar eso. E das ventanas igual, non che deron ningún justificante, eles pagaban así como en negro todo eso e non justificaban nada. Ao cabo dos anos deixou de existir ese departamento e xa deixaron de indemnizar e todo, porque cada vez estendíase máis. Primeiro era na parte ali ao redor da fábrica, pero a medida que o tempo foi pasando, porque eso según viña a nube, a veces posábase máis alá do cerca, igual chegou hasta Salcedo, a zonas de Salcedo. Eu sei de xente que plantaba e iban a queixarse a fábrica porque ya había queimado cousas. Chegabas á fábrica, facías a correspondente reclamación e o máis normal é que che tomaran o pelo, pois riran dun. Unha vez foi Lidia e como o máis impresentable que tiñen dentro da fábrica pois era o médico,
pois botanlle o médico, e o médico, pois, faltou o respeto, tomou o Pedro, ali dentro do seu feudo, pois, podían facer o que quixeran. Houve unha época que, a depende quen, pagaronlle algunhas colleitas que queimaron. Pero, bueno, hoxe en día, refíreslle todo isto aos novos propietarios e din que iso que é historia, que eles non teñen nada que ver, que iso foi daquela, que eles mesmos recoñecen. O outro día o Colmenares ou o Casal, de que Ence naqueles tempos, pois, a contaminación era tremenda, non? Pero é que naqueles tempos, porque eu teño os marcados desde que foron para ali hai case 60 anos, é que naqueles tempos Ence non contaminaba oficialmente. Non, en absoluto, salían en todos os programas e facían as súas campañas publicitarias e dicían que non estaban contaminando. E Ence sempre contaminou, pero con efecto retroactivo, tendes? Hoxe en día mesmo están dicindo que non pasa nada, pero é que estas cousas oímolas xa hai 25 anos, os mesmos argumentos. Daquela gastaron moita pasta, fixeron moitas campañas publicitarias, e pintaron ya a fábrica nubes e paxariños e barquiños e aquelas isobaras vermellas que ten o edificio de Caldeiras. As isobaras, pois, fundíronse todas, xa cambiaron a pintura, tuveron que pintar outra vez, alaban os paxariños e todo. E non se integrou, nin se integrará nunca, e sin haber gastado nada, pois, estes señores do PP xa non la queren meter polos ollos, ou sea, xa non son os mesmos, xa agora xa son vos. Daquela eran malos, cando era o INI, cando era a ditadura franquista e tal, pero non, agora estamos en plena democracia. E todo é mentira, é o mismo argumento. Los puestos de trabajo, ¿verdad?, que produce Ence, como cualquier otra empresa, son sagrados en cuanto que son parte del esfuerzo de los trabajadores para crear riqueza social. En absoluto nosotros consideramos trabajo todo aquello que nos redunda en la riqueza social, que después ha de ser socialmente compartida y debe de ser colectivamente disfrutada y solidariamente repartida, ¿no? No toda actividad humana es un puesto de trabajo, puesto que hay actividades humanas que por el contrario van en la dirección de la injusticia o en la dirección de la desigualdad. En el caso de Ence, el problema es que la actividad productiva de Ence es una actividad contaminadora, es una actividad que destruye más riqueza que la que crea, que atenta contra la salud no solo de los trabajadores mismos que están en la empresa, sino de toda la vecindad y de todas sus familias, en este caso de toda la comarca de Pontevedra y de la Ría, que destruye la ría, que provocó el práctico monocultivo forestal a través del eucalipto, con todo lo que eso significó de daño a la biodiversidad, fracasa en el objetivo fundamental que debe tener todo trabajo humano, que es la creación de riqueza social, al revés. Y en ese sentido también afirmamos que Celulosa a lo largo de todo este tiempo destruyó más puestos de trabajo que los que ofrece. Ahora actualmente la plantilla está en 300 y pocos trabajadores. Hay que pensar que muchos de esos trabajadores ya ni siquiera tienen contratos fijos, ya no son ni siquiera contratos indefinidos. Es decir, son contratos temporales que la propia empresa va a decidir cuando se cancela ese puesto de trabajo, el puesto de trabajo personal de cada uno de ellos. Podrá mantener 350 puestos de trabajo, pero no mantendrá a las mismas personas en esos puestos de trabajo. Y así lo viene haciendo desde hace años. Tanto que los trabajadores de Celulosa sufrieron ERES repetidos, sufrieron cambios en la plantilla y mermas en la plantilla a lo largo de todos estos años. Lo que tendrían que hacer los trabajadores, y así se lo hemos dicho, es negociando la continuidad de su trabajo y por lo tanto la defensa de los puestos de trabajo, negociando con la empresa con la fecha de finalización del 2018. Como hicieron los trabajadores de multitud de empresas en todos los lugares del mundo en que se producían circunstancias parecidas. Es decir, no se hubiera, por poner un ejemplo de todos conocidos, no se hubiera hecho la remodelación de toda la Barceloneta en Barcelona con todas las fábricas inmensas que había allí si no hubiera una disposición de los trabajadores a defender su puesto de trabajo, pero no la empresa en concreto ni la ubicación concreta de las empresas. Por supuesto que los trabajadores que están trabajando, los 350 que estén trabajando, tienen todo el derecho del mundo al puesto de trabajo, pero eso no quiere decir que tengan derecho a mantener una industria en la situación concreta de
de celulosa en la ría, destruyendo la ría, contaminando el medio ambiente. Sería importantísimo, sería que unha potencia forestal como é Galicia tuvera por parte da Xunta de Galicia un criterio serio da necesidade de rematar a produción de papel. É dicir, non pode haber unha fábrica de celulosas se detrás non tes unha papelera. E unha papelera nunca se podería poñer nun sitio como Lourizán. De repente temos unha fábrica de cloro prácticamente urbán que está a contar toda a norma, que non ten concesión, que non ten permiso de instalación, todo e que por riba foi transferida. Ao principio era de ENCE, despois foi vendida a unha compañía portuguesa, as concesións marítimo-terrestres non se poden traspasar, entón estamos nunha ilegalidade absoluta cunha fábrica de cloro que está a tiro de pedra. O Mayo, o director da compañía portuguesa, facía unhas declaracións meténdose co alcalde e dicindo que en unha cidade portuguesa que teñen unha fábrica de cloro a 3 kilómetros e dice, oiga, perdón usted, é que nós non a temos a 3 kilómetros, non a temos a menos de 500 metros dun núcleo urbano. Entón, e ainda por riba, para máis inri, ENCE deixa de utilizar cloro no mecanismo productivo, porque se seguire fabricando con cloro, Europa non lle compraría pasta, nin os Estados Unidos, nin o Canadá. Si contáramos con unas administracións que, digamos, que fixeran cumprir a lei, esta empresa estaba pechada. Porque hai que decirlo, ENCE sigue incumplindo a legislación, por máis que digan, ENCE incumple a legislación en materia de DBO, de QO, sólidos en suspensión, nitróxeno e fósforo. En algún momento de toda a súa vida estuvo incumplindo e hoxe en día sigue incumplindo en moitos casos puntuais, non? Imagínate que se non estuvera a fábrica nesa solución de continuidade que Pontevedra, Lourizán, Placeres, Marín, Canto da Area Marín, pois indudablemente Marín e Pontevedra serían un núcleo urbán que non o é porque está aí o tapón da fábrica, non? Entón, o que che falaba ao principio do clúster do papel, para min pareceme fundamental. Entón, ENCE e a sociedade galega ganaría con montar unha industria do papel en serio e non de produción primaria de pasta de papel, que é o único que fabricamos, un pouquiño de cartón, non fabricamos máis, pequenas fábricas de cartón, e para min verdadeiramente a desaparición de ENCE da Fondo de Saco da Ría melloraría o turismo, melloraría o marisqueo, melloraría as condiciones da ría de toda a ría, e eso xunguido indubidablemente con un saneamento integral do que son os verquidos urbáns que se han feito con unha lentitude de ainda maior aloxeo, porque verdadeiramente parece mentira que no siglo XXI segamos tirando da cadea e que caia en un sumidoiro que vaya a ría, como está ocorrindo en moitísimos concellos. Nos xa temos recurrido pola vía administrativa, xa temos posto 2 recursos. Un, porque non se nos considerou, curiosamente, é a primeira vez que non se nos considera parte interesada nun procedimento administrativo, cando en outros procedimentos similares xa actuamos, e outro porque entendemos que esta decisión é injusta, non? E está mal fundamentada. Ao mesmo tempo entendemos que hai que ir pola vía judicial, estámoslo estudiando, porque, como xa che decía, creemos que a decisión roza como mínimo a prevaricación. E, de outra banda, entendemos tamén que hai que presionar aos partidos políticos, como xa fixemos, para que tomen a decisión de que, no caso de chegar ao goberno estatal, podan revogar a decisión esta, non? E mesmo podía ser derrogar a nova lei de costas. Nós creemos que esas vías son as que hai que utilizar, pero fundamentalmente, para apoiar todas estas vías, creemos na vía fundamental de loita, que é a movilización social. Y es que a estas alturas aún no os hemos contado que ENCE es el primer productor de España de energía renovable con biomasa. La planta de ENCE es la única gran instalación industrial gallega que podría funcionar consumiendo solamente la energía renovable que produce. Ahora están
producindo doble queimado de escorias e ainda por riba unha produción de queimado de biomasa. Pois o queimado de biomasa non é de balde, dende o punto de vista contaminante. Todo o mundo fala, son industrias blancas, son industrias non contaminantes, non, usted perdonen, se usted colle toxo e o trae aquí e o mete e o queima en biomasa, indubidablemente está sometendo ao ambiente a unha contaminación da queima desa biomasa que está contabilizada e que se sabe o que é dicir, que non sale de balde salerá a enerxía eléctrica de agua ou a eólica que contamina menos, ou a hidráulica ten o problema de ter que montar os embalses e sulagar vales enteiros, non? Entonces, todo ten o seu pro e o seu contra, pero que non nos veñan a decir aos pontevedreses que a biomasa non é contaminante, a biomasa tamén é contaminante. Despois temos outro problema, que a gran tomadura de pelo histórica que nos están facendo. En canto se lle apreta un pouquiño a tuerca, inmediatamente aparecen as grandes inversións. Vamos a facer unha gran inversión para eliminar a contaminación. Oiga, pero se usted está falando de eliminar a contaminación desde fai 50 anos e non ten feito moitas inversións, pero non ten feito esa inversión global, por que ahora me aparece con 160 millóns, con 700 non sei cuantos millóns, e ahora vou a subvencionar becas, ahora vou a mandar a 8 meniños a estudiar al Canadá? Mire, déixense de coñas, que non hai que influir sobre a sociedade a base de dádivas, e nós non pretendemos dádivas, nós pretendemos, primeiro, o cumprimento da lei, e segundo, que se poñan as industrias en donde é máis axeitado. É unha loita que é tan longa que, digamos que moita xente se acaba resignando, e só cando hai un feito como este concreto de concesión dunha prórroga irracional, non, de 60 anos, entón a xente sinta a necesidade de moverse. Pero por que non responden as administracións, en concreto a Xunta de Galicia e o Goberno Central, a este clamor popular, non? Bueno, porque teñen intereses claramente na permanencia de Ence e del Nosa na ría, non? Eu creo que abonda con decir que xente tan recoñecida no Partido Popular como Isabel Tocino, ex-ministra de Medio Ambiente, está hoxe sentada no Consello de Administración de Ence, ou, por exemplo, o anterior conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, Carlos del Álamo, tamén comparte cadeira nese Consello de Administración. E un dato que a mellor coñece menos xente: o actual director de Ence en Pontevedra, Antonio Casal, está casado con a subdirectora xeral de Coordinación Ambiental da Xunta de Galicia, que, entre outras cousas, no seu cargo ten o de tramitar expedientes sancionadores ás empresas contaminadoras. Evidentemente, dificilmente se vai abrir un expediente contra Ence, porque estaría abrindo un expediente contra a fábrica que dirixe o seu home, non? Eu creo que o futuro da comarca de Pontevedra ten que ser inevitablemente sin Ence, senón non haberá futuro. Porque económicamente Ence é un freo a economía da comarca, e te vou explicar. Ence di que crea postos de traballo de forma directa, indirecta e inducida. Realmente Ence o que leva facendo en todos estes anos que leva na ría é destruir empreo de forma directa, porque pasou dos 600 que tiña inicialmente a menos de 300 na actualidade. De forma indirecta, porque ao destruir os recursos naturales impide a creación de postos de traballo derivados da pesca, do marisqueo, do turismo e do monte. E de forma inducida, porque non hai empresas limpas que veñan a montar a súa fábrica a comarca de Pontevedra pola zona que ten, de que é unha comarca contaminada, que cheira mal, que ten mala zona, non? Por lo tanto, non vai haber. Esa é a realidade, é un freo absoluto a creación de emprego na comarca. Que hai que facer para sacala? Pois eu creo que hai que seguir loitando, pero desde logo, se as administraciones se empecinan en que eso non se saca dai porque están defendendo os seus dereitos privados frente ao dereito público da maioría da sociedade, que ten dereito a recuperar eso que é de dominio público, pois entón pouco haberá que facer. Con todo, eu estou convencido de que Ence non vai estar 60 anos na ría, que máis pronto que tarde vai a sair, e o conseguiremos sacar ben pola vía judicial, ben pola vía administrativa, ben pola vía da movilización social. Cada 15 anos pasa unha xeneración
E te das conta que 60 anos son 4 xeraciones condenadas á presencia da fábrica aí. Isto é imposible de consentir. Entón, o povo ten que dar conta de que temos a forza. Nos temos a forza, nos somos a ciudadanía. A ciudadanía non se poden facer estas cousas solo porque un señor en funciones, porque ademais nin siquiera está en poder. E ademais teño toda a esperanza de ser capaz de velo eu. Eu vou facer o 3 de agosto 83 anos. Bueno, ao mellor ti dis, nene, unha ilusa, pode ser, pero xa teño a promesa dos meus netos que se eu non consigo ver Ence fora da ría, eles levarán a miña foto para tomar a posesión desa plaza cando Ence se retire, porque se retirará.